Emoción e multitude no primeiro día do Papa en Madrid. Robert Prevost reuniuse cos mozos e cos máis vulnerables tras ser recibido polos reis con honras militares no Palacio Real. No seu primeiro discurso, o sumo pontífice fixo unha chamada á paz no mundo en contra da cultura do enfrontamento. En clave nacional pediu máis diálogo. Alentar e inspirar una renovada fidelidad de los creyentes al Evangelio, así como una reconciliación y una cooperación más profundas entre las distintas fuerzas de esta nación. Moncloa defende a Sánchez ante as anotacións atopadas na axenda da chamada fontaneira do PSOE Leire 10, onde o presidente aparece mencionado en varias ocasións. Mentres que o goberno di que Sánchez é o mellor activo dos socialistas, no PP exixen eleccións canto antes. A Xunta mantén activado o plan de emerxencia Transgal polo derrame de mercadoría perigosa despois de que un camión emborcara esta mañá na AP9 á altura de Mos. Foi necesario cortar a autoestrada por mor dos 7.000 litros de gasoil que se derramaron pola calzada. Que tal? Boas tardes. Miles de fieis enchen arestora a Praza de Lima xunto a Santiago Bernabéu pro primeiro acto multitudinario de León XIV en Madrid. Trátase dunha visilia que o Papa está a compartir cos mozos nun formato pensado especialmente para eles, para as novas xeracións. Marcos Sueiro. Pois o Papa nesta viaxe, como están vendo, quere estar con todos. Agora mesmo na Praza de Lima, no corazón de Madrid, comparte unha vixilia de oración que acaba de comenzar hai escasos minutos coa mocidade peregrina e con moitos tamén mozos madrileños. Pola mañá chegaba a capital de España e cos reis, a princesa e a infanta a cabeza a representación institucional e social deulle a benvida. Foi unha cerimonia cargada de significado que revelou unha vez máis a relación secular entre España e a sede apostólica, dicía. Agora é a quenda dos máis novos, están escoitando música, moito ruído aquí. O Papa León sempre exhorta a mocidade, como vostedes saben, a ser sal da terra e luz para o mundo. Estamos no medio dunha marea humana que forman un mosaico de bandeiras, entre elas a galega, a española, as cadeas de Navarra e Curriña, en definitiva, a representación dun país diverso que vibra coas palabras e súmase esta noite a oración do Pontífice da Igrexa Católica. As súas majestades os reis recibiron o pontífice ao pé da escaleira do avión. Logo dun primeiro saúdo ás autoridades, a comitiva dirixiuse ao Palacio Real. As campas anunciaron a chegada de León XIV. A princesa Leonor e a infanta Sofía gardaban o pé da tribuna. No patio da Armería saudárono con honras militares da Garda Real. O rei como anfitrión seguiron os saúdos ás autoridades, os presidentes do Goberno, do Congreso e do Senado, seguido de representantes de todos os poderes do Estado. Tras compartir un momento privado coa familia real, chegou o saúdo con todas as autoridades presentes. E no salón das columnas chegaron os discursos. León XIV deixou claro a finalidade da súa visita, un chamamento á unidade e á paz. El mensaje de paz, que en estos tiempos, por desgracia, resuena para algunos como ingenuo y para otros como provocador, encuentra acogida en quienes no se encierran en ideologías prefabricadas, sino que se abren a la verdad. E o rei Filipe VI manifestou o orgullo de todo o país por recibir o Papa, unha figura que transcende o relixioso para converterse nun referente ético e social. Es hoy fuente de inspiración para más de 1.400 millones de católicos, pero resuena por su contenido ético mucho más allá, en todas las conciencias. Posteriormente, León XIV desprazouse no papamóvil ata a Anunciatura Apostólica, un traxecto que foi seguido de preto polas máis de 100.000 persoas que se congregaban nas rúas para darlle a benvida ao pontífice.
E xa pola tarde, León 14 quixo achegarse aos máis vulnerables e visitou o persoal e usuarios do Centro de Emerxencias e Atención Integral de Cáritas, no barrio de Lucero. Alí coñeceu de preto o traballo que fan nun espazo no que non só se busca cubrir as necesidades básicas dos usuarios, senón restaurar a súa dignidade e promover a inserción destas persoas en situación de emerxencia social. O pontífice percorreu as instalacións do centro e escoitou os testemuños das persoas necesitadas que foron acollidas no CEDI. Centos de galegos desplázanse tamén a Madrid para ver o Papa en viaxes organizadas por dióceses e parroquias. Entre eles, alrededor de 500 mozos que participan na visilia desta noite. Outros non chegarán ata mañá. Os máis novos foron tamén os máis madrugadores. Cando León 14 aterrou en Madrid xa había 120 mozos da diócese de Ourense agardando por el. É un grupo moi grande, son moitos meses de traballo para chegar aquí. Non é a miña primeira visita, pero cada visita dun Papa é nova. Os máis privilexiados teñen pases especiais para a vixilia coa mocidade. A disfrutar o momento e dando moitas gracias desta oportunidade que non todos puderon vir aquí. En Madrid danse cita esta fin de semana fiéis de toda España e mesmo doutros países cun interese común. Un día histórico para mí, porque yo desde mi nacimiento solo al Papa le veo en la tele. Las lágrimas se me caían, es algo inexplicable que siempre lo llevaré en mi corazón. Papa León, te queremos mogollón. Expectantes tamén moitos peruanos con sentimento de irmandade cara ao Papa. Por eso he venido, porque el Papa es peruano. La tierra nuestra peruana le preparó para ser un misionero. Pero aínda falta xente por chegar. Os que van desde o Carballiño viaxan pola noite para asistir o domingo á misa e á procesión do Corpus. Estar ali significa que o Papa, o sucesor de Pedro, ven a animarnos a seguir alimentando a nosa fe. Levan gorras personalizadas e cadeiras pregables para facer máis levadeira a espera. Confían en achegarse o máis posible ao pontífice. Temos moita ilusión por ir ver ao Papa, a ver si non o vemos en pantalla e nos puderamos acercar a él. ¿Quién sabe? Nunca se sabe si pasa al lado y hasta nos agarra de la mano. Unha viaxe breve, pero sen dúbida intensa. E Galicia está moi presente tamén na visita do Papa. Máis de 30.000 caraveis colorearán a Rúa Alcalá en pleno centro de Madrid para a procesión do Corpus Christi que oficiará o pontífice mañá. Sabela Romar. Os alfombristas de Pontareas, unha veintena que están aquí en Madrid, máis de 150 voluntarios que son de Pontareas, pero que viven fora de Pontareas, están aquí hoxe. Teñen literalmente 12 horas como máximo para confeccionar 16 alfombras con 30.000 caraveis que trouxeron de Galicia. Van traballar, se fai falta, parece que fará prácticamente toda a noite. Van cubrir 700 metros cadrados deste asfalto que están vendo na Rúa de Alcalá, moi pretiño de Cibeles. Mañá vai haber esa misa que oficiará o Santo Padre a partir das 10. Despois desa misa haberá unha procesión para celebrar o Corpus Christi. Esa procesión vai discorrer por aquí, por riba destas alfombras que neste momento están confeccionando, iniciando a confeccionar, están no momento da marcaxe. Estes, dicimos, floristas, alfombristas de Pontareas. Están nos inicios, din que teñen toda a noite por diante, moita xente vai colaborar e participar, xa o estamos vendo. Despois, na seguinte conexión, contaremos algunha curiosidade de como se confeccionan estas alfombras e ademais de como se están confeccionando exactamente esta vez en Madrid para garantir a seguridade do Papa. Hai que dicir tamén que esta noite van traballar aquí en Madrid os alfombristas de Pontareas ao mesmo tempo que traballarán tamén os alfombristas alá en Pontareas para celebrar o Corpus Christi, non de maneira simultánea, pero sí paralela. As alfombras florais de Ponteareas son moito máis que unha expresión artística, son todo un símbolo, unha manifestación de fe que pasa de xeración en xeración e que chega tamén ata Madrid. Vamos a empezar xa o marcaje, vale? Temos que empezar nesta zona, desde Plaza de Cibeles hacia arriba, cara arriba, empezamos nesta rúa e despois pasamos a que temos ao lado, vale? Facemos primeiro a plantilla, marcamos, como sempre, con tiza, e despois empezamos o perfilado. Este domingo, tras a celebración da Santa Misa na Praza de Cibeles, que vai oficiar o Papa ás 10 da mañá, terá lugar unha procesión do Corpus Christi desde Cibeles pola Rúa Alcalá. Nesa procesión destacarán as alfombras de Ponteareas.
Hai un tributo ao Papa que nos visita. Entonces o que queremos ahora mismo que estamos planificando é onde van a ir as alfombras, porque ao final son 16 tapetes en todo o percorrido da calle Alcalá. As alfombras son elaboradas durante horas e precisan a utilización de máis de 30.000 claveis. 7 ou 8 horas nos vai a levar tranquilamente aquí tirado no chan. O bo que temos é que temos un bo clima. Esta intervención transforma así unha das principais rúas da capital nun grande espazo de arte efímera con composicións que incorporan elementos da iconografía cristiá. Viaxe do Papa León XIV a España. A Televisión de Galicia fará unha ampla cobertura especial da súa viaxe. O domingo 7, cunha programación da Santa Misa na Praza de Cibeles e a procesión do Corpus entre Cibeles e Neptuno. O luns 8, a visita do Papa ao Congreso dos Deputados. O mércores 10, o Papa visita Barcelona e celebrará a Santa Misa na Basílica da Sagrada Familia, coa bendición e inauguración da Torre de Xesucristo. O xoves 11, o Papa León XIV visita as Illas Canarias e celebrará a Santa Misa no Estadio de Gran Canaria, na cidade das Palmas. O venres 12 será a derradeira xornada da visita do Papa a España e finalizará cunha retransmisión especial da Santa Misa que o Papa realizará no porto de Santa Cruz de Tenerife. O Papa visita España. Non perdas detalle na Televisión de Galicia con Marta Darriba, Marcos Sueiro e Alberto Varela. Xa en clave política, a xenda de Leire Díez, intervida pola Garda Civil e as súas referencias a Pedro Sánchez, seguen marcando a actualidade. O PSOE mantén que o presidente do goberno descoñecía todo relacionado coa trama e deféndeno como o mellor activo que teñen os socialistas. Dende o Partido Popular aseguran que a situación é insoportable e que a degradación debe finalizar. Dende Moncloa pechan filas en torno a Pedro Sánchez. En el Partido Socialista estamos de manera inmensamente mayoritaria con nuestro secretario general y nuestro presidente del Gobierno. Es el mayor activo que tenemos, el mejor valor que tenemos. Tenemos muy claro quién es el que nos va a representar en las próximas elecciones, mejor que ningún otro socialista. E iso que a UCO, no informe coñecido esta semana, sinala que o Guam, citado en varias ocasións por a trama, só pode ser Pedro Sánchez. Aparece citado en varias ocasións na xenda de Leire Díez. Reunión con P.S. Noutra páxina aparece acordo con PS e outra anotación sinala Pedro non se fía do DAO. Nunca he conocido ni nunca se me ha informado sobre las andanzas de la señora Leire Díaz. Na xenda tamén aparecen varios nomes de membros do Goberno e do Partido Socialista, así como alusións á adxudicatura nunha suposta trama para protexer o PSOE, a Sánchez e o seu entorno das investigacións xudiciais e policiais abertas. O Partido Popular asegura que o Goberno está colapsado, exixen eleccións e sinalan os socios do Goberno como cómplices da corrupción. Todos los partidos políticos han aceptado la corrupción, han aceptado ser cómplices de la corrupción. Lo que tenemos que decirle al señor Sánchez es que pare ya, que asuma sus circunstancias, se le ha pillado la Guardia Civil, que disuelva las Cortes e que dé a palabra aos españoles. Desde o Goberno xa anticipan que non van convocar eleccións ata que toque e apelan á presunción de inocencia da exdirixente socialista Leire Díez. O PSOE defende a súa honestidade. Dende Galicia, a Secretaría de Organización insiste en que non se pode criminalizar o partido e que os socialistas actúan cando detectan casos de corrupción. Máis que nunca, temos que sair á rúa, ca cabeza moi alta, porque os e as socialistas ninguén nos vai dar leccións, ninguén. E nós poderemos ter algún caso que non nos guste ou que rechacemos, pero actuamos de maneira inmediata. E falamos agora de vivenda porque o prezo segue sendo o maior problema. Hoxe as rúas de Coruña colleron unha manifestación para denunciar a subida dos prezos, tanto para a compra como para o alugueiro. Na cidade disparáronse un 80% nos últimos 10 anos. Unha protesta que se estendeu por toda Galicia e o resto do Estado baixo unha mesma premisa. Piden medidas urxentes para garantir o acceso a unha vivenda digna. E o da vivenda é precisamente unha das prioridades do Goberno galego para esta legislatura. Así o recordou a secretaria xeral dos Populares Galegos en Celanova. Paula Prado destacou a aposta pola construcción de vivenda pública. Unha aposta que vai dir máis aló das 4.000 vivendas comprometidas para estes 4 anos de mandato.
na metade do mandato, esas 4.000 vivendas xa están iniciadas, ou están en fase de ejecución, ou en planificación, ou en proxecto. En este ano 26 xa se empezarán a dar as primeiras chaves desas vivendas. E por iso, o presidente Rueda xa vai máis alá, esa fala de 10.000 vivendas para o ano 30. E tamén a secretaria xeral dos Populares Galegos participou este mediodía nun xantar en Tomiño. En clave electoral asegurou que os populares están preparados para asumir máis alcaldías, mentres que acusou o BNG de estar nerviosos ante os comicios municipais do ano que ven. E imos con máis detalles sobre o camión emborcado esta mañá na AP9 á altura de Mos. A Xunta mantén activado o plan de emerxencia a Transgal polo derrame de mercadoría perigosa. De momento, a autopista continúa cortada debido aos 7.000 litros de gasoil que se derramaron pola calzada. Andrea Otero. Sí, este treito da AP9, o seu paso por Mos en dirección Tui, como comentabas, aínda segue pechado, pero xa están preparando todo para poder reabrir nuns intres, polo menos o carril da esquerda. O camión xa foi retirado e agora os traballos que quedan pendentes están centrados na limpeza da zona e tamén en avaliar o impacto que tivo no regato que hai na zona afectada. Polo tanto, de momento, o Concello recomenda non empregar o regadío. Todo por mor dun aparatoso accidente no que se viu implicado un camión cisterna que levaba a bordo 30.000 litros de gasóleo, dos cales 7.000 foron derramados na calzada e o resto traspasados a outro camión desa mesma empresa. Iso sí, non hai que lamentar danos persoais, xa que o camiñeiro saiu ileso. Un tramo da autoestrada AP9 a altura de Mos leva case 12 horas pechado despois de que esta mañá un camión cisterna emborcase. O vehículo de matrícula portuguesa sufriu unha saída de vía sobre a primeira hora da mañá, emborcando e obstaculizando un dos sentidos da vía que tivo que ser pechada en dirección cara a Portugal. O camión que transportaba 32.000 litros de gasóleo rexistrou varias perdas de combustible que mesmo chegaron a provocar un estourido, aínda que os servizos de emerxencia puideron sufocar as lapas. Numerosos condutores quedaron atrapados momentaneamente na zona ata que se habilitaron desvíos alternativos. Yo no sé lo que hay de aquí para arriba, de aquí para abajo, ya ves, por lo menos 4 o 5 autobuses y los que hay para arriba, sí, habrá más de 100 personas aquí atrancadas, más. Que tenemos que ir hacia la salida, hacia la última salida de la autovía para atrás y ahí estamos, aguantando. Nós xa perdimos o avión para Italia, carajo. Con todo, produciuse unha vertedura dos 7.000 litros de combustible que obrigou a activar o plan de emerxencias Transgal, que se aplica en accidentes onde hai transporte de mercadorías perigosas. De feito, o Concello de Mos, seguindo as indicacións da Consellería de Sanidade, estableceu unha serie de recomendacións para a veciñanza con pozos particulares na zona das Pereiras e Sanguiñeda, de non usar auga para o consumo, hixiene persoal ou rego, no caso de notar cheiro a combustible ou sabor anormal. Tamén se anunciou unha xuntanza urxente no Concello no día de mañá para analizar as consecuencias da vertedura. No dispositivo de rescate e limpeza participaron o GES de Mos, bombeiros de Vigo e Baixo Miño, así como a Garda Civil de Tráfico e Policía Local, entre outros. Os técnicos de conservación de estradas e os servizos de limpeza continúan traballando na zona para devolver a normalidade canto antes. E un violento incendio arrasou un alpendre na parroquia de Pravia, no concello de Cambre. As chamas, que se orixinaron por causas aínda descoñecidas, calcinaron totalmente o pendello. A veloz actuación dos efectivos de emerxencias evitou que o lume saltase á vivenda principal, que sufriu danos leves pola calor e o fume. Todo quedou, por sorte, nun susto pros propietarios. En Lugo, a policía ten constancia de roubos en media dúcia de vehículos que apareceron con desperfectos causados pola noite por persoas que os forzaron para facerse con obxectos gardados no seu interior. A vaga de roubos detectouse no barrio de Albeiros e hai un mes xa se dera unha situación semellante noutra zona de Lugo. Estes cristais son os anacos das ventas dos coches que persoas descoñecidas estragaron en vehículos que estaban estacionados moi preto da igrexa de Albeiros, en Lugo. A situación repítese en ambos lados da vía. A Policía Nacional xa lle comunicou aos propietarios dos coches. Non nos enteramos de nada cando pasa, porque debe ser pola noite, pero xa pola mañá cedo xa están varios coches cos cristais rotos. Lamentan os veciños que ocurra esta situación que xera certa inseguridade. Un desastre. Isto hai que controlar máis o ambiente que hai. Desta volta, os roubos producíronse en Albeiros e Garabolos, na zona norte de Lugo, pero o mes pasado sucedeu o mesmo en varios vehículos estacionados en Fontiñas. A veces cogen y rompen una tira de coches, los cristales, los espejos, y no se entiende por qué actúan de esa manera.
A Policía Nacional ten aberta unha investigación para dar cos presuntos autores. As balizas V16, as luces que desde hai uns meses hai que utilizar para advertir dun vehículo accidentado na calzada, poden estar detrás desta vaga de roubos. Realmente tú ves todo revolto, cando pasas por aquí ves os coches por dentro, está todo revolto. Claro, non sei o que levan o que non. En todo caso, os desperfectos causados nos coches son graves e os autores poden enfrontarse a unha pena de 1 a 3 anos de cadea por un delito de roubo con forza. A Garda Civil investiga a morte dunha parella de octoxenarios en Xaén. O achado dos cadáveres aconteceu este venres pola noite tras o aviso dun familiar. Atopábanse no interior da súa vivenda na localidade de Peal de Becerro, onde intentaban pasar tempadas, aínda que vivían en Barcelona. Segundo a autopsia, os cadáveres estaban en avanzado estado de descomposición e sen sinais de violencia. Fontes da investigación manifestaron que están abertas todas as hipóteses. Operación contra o narcotráfico nas costas de Cádiz. A actuación conxunta da Garda Civil e a Policía Local culminou coa detención de 5 persoas, unha delas menor de idade en Barbate. Supostamente fornecían de combustible unha embarcación de alta velocidade vinculada ao narcotráfico que agardaba próxima á praia de Hierbabuena. Na operación incautáronse de 1.500 litros de combustible distribuídos en 60 petacas. O xuíz decretou prisión provisional para 4 dos detidos, mentres que o menor quedou a disposición da Fiscalía de Menores. Cada vez queda menos pro verán e con el chegan tamén as vacacións. Os destinos favoritos son os de praia, pero agora veranear na costa galega é máis caro que nunca. Alugar un apartamento custa alrededor de 3.000 euros a semana en lugares como a Illa da Toxa, onde estás ti, Alejandro Álvarez. Así é, Antía, un ano máis esta Illa da Toxa convertese nun dos destinos máis exclusivos falando de alugueiro vacacional. Como ti ben indicabas, alugar aquí un piso de arredor duns 80 metros cadrados durante unha semana do mes de agosto pode saírnos por arredor duns 3.000 euros. O segundo destino máis caro atopámolo moi pretiño de aquí, en Sanxenxo. Ali un apartamento aos pés da praia de Silgar pode custarnos arredor de 2.500 euros durante eses 7 días do mes de agosto. Pola contra, os prezos máis baratos atopámolos, por exemplo, na Mariña. En Burela, un Novicedo, podemos ter opcións por 700 euros. Betty Lorenzo, unha das socias da inmobiliaria Remax Rías, recíbenos na oficina en Sanxenxo. Teñen outra na Toxa. O estudo de Tecnitasa que conta que un piso en Sanxenxo, fronte á praia, custa 2.500 euros a semana, é certo, pero incluso hai pisos que chegan aos 3.000 euros. El precio del alquiler aquí en Sanxenxo en primera línea o en La Toja de un apartamento, pues 3 habitaciones, pues ronda primera quincena de agosto entre 4 y 6.000 euros. Venimos observando desde el 2020 pues unos incrementos muy fuertes, sobre todo en primera línea y en La Toja, que rondan pues un 10% en media anual. Acho un pouco caro, sí. Hai 30 anos se valía 500.000 pesetas un apartamento ao mes. É imposible acceder a iso. Cos sueldos que temos aquí en Galicia e demais, sería totalmente inviable. Ademais desas subas sobre o terreo do 10% anual, tanto en venda como en aluguer, hai outros cambios. O turismo nas Rías Baixas suma a procedencia centroeuropea. E por outro lado, moitos españois que frecuentaban o Mediterráneo están mirando cara a destinos ao norte, os refuxios climáticos. Está producindo un refugio climático, con lo cual eso también está trayendo gente que antes veraneaba en el Mediterráneo y ahora dice, no, pues me voy a Galicia que el tiempo lo tengo garantizado más o menos igual. Eu levo aquí 42 anos veraneando, teño aquí vivenda, non foi espectacular o incremento. E agora, ademais, o ano pasado xa notei tamén turismo de centro europeo, que antes aquí había moi pouco. Pero... Eu vexo moito francés, francés sempre houbo, pero tamén vese británico, fai pouco estaban por aquí uns belgas tamén que estivemos falando con eles, entón, pero sí que é verdade que un turismo de calidade, non é Magaluf. E a pesares dos prezos, a ocupación volverá a chegarse ao 100% durante os meses de xullo e agosto, especialmente a primeira quincena. Sanxenxo recibiu esta tarde unha visita moi solidaria, a dun home que percorreu máis de 1.000 kilómetros en bicicleta dende a Comunidade Valenciana ata Galicia para recadar fondos contra o cancro. A iniciativa naceu en apoio a unha amiga veciña da parroquia de Noalla que padece a enfermidade. Esta tarde foi recibido a súa chegada por dúcias de persoas no concello co alcalde da localidade á cabeza. Entre os asistentes repetíronse as mostras de cariño e emoción.
E fíxense como se despediu Ismael, un paciente do Hospital de Ourense. Fixo con este concerto improvisado que non pasou desapercibido en todo o complexo. Foi o xeito que tivo este paciente apaixoado da música de agradecer os cuidados recibidos por todo o persoal sanitario. Os profesionais, xa ven, emocionados. Un momento que serviu tamén para que os que quedan ingresados pasaran un momento divertido nun ambiente de ledicia compartida. En Vigo, o centro do sector da automoción en Galicia, celebran ata domingo unha feira con vehículos de ocasión con prezos que oscilan entre os 5.000 e os case 200.000 euros. Unha boa oportunidade para os que teñan en mente cambiar de coche nos próximos meses. Raquel Gandoi. Mercar un coche sen necesidade de estrealo e aforrando cartos. Para os que partan desta premisa, esta primeira feira do coche de ocasión de Vigo é o Salón Idóneo. O novedoso respecto doutras feiras que se celebran aquí, no ICEBI, é que nesta comparten o mesmo espazo, 20.000 metros cadrados, os concesionarios oficiais que aportan os vehículos do kilómetro cero de cortesía ou de coches de renting, con aquelas empresas que están especializadas na compra e venda de coches de segunda man. Aquí hai prezos para distintas economías en vehículos de combustión, eléctricos ou híbridos. Contannos dende a organización deste evento que o primeiro día da feira, o venres, pecháronse moitos tratos. Nesta provincia de Pontevedra, o mercado de ocasión sumou entre xaneiro e maio de 2026 máis de 20.000 vendas de vehículos. A un lado da feira, os concesionarios de Vigo e a súa área metropolitana ofrecen coches de ocasión con poucos kilómetros. Ao outro lado, por primeira vez, as empresas de compra e venda de vehículos de segunda man, con unidades dende os 7.000 euros. Están pedindo coches de menos de 15.000 euros. Como de outras veces noutras ferias que fixemos, non aquí no IFEBI, pero noutros lados, pois sí que xa tiraban un pouco máis arriba. Agora a xente busca coches máis económicos, coches de, bueno, máis igual simples, e que, bueno, non lle importa tanto igual os anos, pero que si o prezo sea máis baixo. Pero normalmente nos concesionarios, os concesionarios venden automóviles de pouco tempo, con poucos kilómetros, porque eles non venden coches que teñan máis de 3-4 anos. Na casa das compraventas pode haber todo tipo de vehículos, ven de 3.000 kilómetros ou coches máis bellos que máis accesibles para o público. El tema de los coches se fue muy arriba y me hablaron del tema precio, que iba a haber como, no sé, como una especie de que iban las marcas a promocionar su precio más bajo. Pero siempre ha sido de ocasión por el hecho de ahorrarte, pues oye, 3, 4, 5.000 euros, que al final pues uno lo nota. Os de segunda man, porque temos un que vai moi vello xa, vai vello como nós. Entón queremos un novo, porque nós ainda pensamos botar moitos anos, verdad? Levamos a sorpresa de que atopamos un coche que mercar. Como canto te aforrache? Pois 6.000 euros. Porque nesta feira da ocasión a maioría dos compradores buscan un coche que necesitan a curto prazo, que non suba moito dos 15.000 euros e que ofreza como mínimo un ano de garantía. Alzo la mirada, alzo la mirada. E volvemos a Madrid para coñecer como avanza a visita do Papa León XIV. Esa praza de Lima, Marcos Sueiro, continúa chea de fiéis. Continúa a vixilia de oración nesta praza de Lima, no centro de Madrid. Os mozos reunidos en torno ao Papa León participan de diferentes formas, cantando, por certo tamén nun acto relixioso que pon fin á primeira xornada da viaxe apostólica a España. Estes aplausos que escoitan é a unha intervención do Papa, porque os mozos estanlle facendo preguntas de forma catequética e el responde a cada unha desas interpelacións. Como ven, hai moita emoción e moito interese en escoitar as palabras do Papa León, que parece especialmente emocionado de estar en España. Reparen tamén algúns dos guiños que hai entre a xente máis nova. Locen camisetas, por exemplo, coa famosa oración de Santo Agostinho: ama e fai o que queiras. O Papa comezou dicindo un saúdo a todos, grazas por estar aquí e por compartir a fe. Houbo tempo, como dicía antes, para a música e para os aplausos. A vixilia continúa e estas son algunhas das reflexións do Santo Padre. No tengáis miedo jamás de pensar en una vocación
a la vida sacerdotal, a la vida religiosa o a otros servicios en la iglesia. De Ponteareas, unha veintena que chegaron aquí a Madrid, neste momento continúan, estámonos vendo en directo, marcando, medindo e facendo o que terán que facer prácticamente toda a noite, senón enteira, case por completo. Teñen 12 horas ata que se celebre a misa de mañá. Estas alfombras florais que están confeccionando, dicimos, unha veintena de alfombristas de Ponteareas que viñeron de Galicia, que trouxeron 30.000 carabéis de Galicia por estrada, por furgoneta. Imos facer o percorrido, agora imos achegarnos ata a zona onde están facendo unha marcaxe doutra das escenas das 16 alfombras que van facer aquí. Unha pregunta que seguro que se fan vostedes, por que non hai aínda flores facendo o inicio destas alfombras? Bueno, pois as flores están neste momento no interior dunha furgoneta que trouxeron desde Galicia e están esperando a que as forzas de seguridade, a Policía Nacional, inspeccione esa furgoneta cos cans para que vexan que está todo correctamente. E iso, hai que dicilo, está retrasando un pouco, adiando un pouco este proceso de confección das alfombras. Pero de calquera xeito, aquí teñen moita ilusión, moitas ganas e ademais moitísima profesionalidade. Dicía eu ao principio, imos contar algunha peculiaridade destas alfombras que as diferenza de outras alfombras que levan facendo históricamente os alfombristas de Ponteareas. Bueno, pois para garantir a seguridade do Papa León XIV, que mañá vai percorrer esta rúa Alcalá e vai pasar en procesión do Corpus Christi por riba destas alfombras que están e que van confeccionar durante toda a noite, van a utilizar a parte máis blanda das flores, non utilizarán elementos o mellor que son máis delicados e que son sensibles e que poden provocar algún esvaramento para que a seguridade do Papa León XIV sexa completa. Iso é o que nos conta, que va a tratar de utilizar as flores dunha maneira, pois a parte máis suave e a parte menos agresiva. Estamos vendo en directo como en plena rúa Alcalá, ao lado das Cibeles, onde mañá se vai oficiar esa Santa Misa a partir das 10, se vai celebrar esa procesión do Corpus Christi. Están facendo os alfombristas galegos de Ponteareas estas alfombras. E dicíamos tamén, en Ponteareas neste momento están facendo exactamente o mesmo, porque tamén mañá nesa localidade de Pontevedra se vai celebrar o Corpus Christi. Polo tanto, a noite en Ponteareas será para os alfombristas e a noite en Madrid, aquí na Porta de Alcalá, será tamén en boa medida para os alfombristas de Ponteareas. Hai tamén, por certo, moita expectación ao redor de moita xente que se está fixando en que é o que están facendo. Perdoa, que estou aquí un pouco molestando. Bueno, siguen traballando.